como axente doméstico do capitalismo internacional hai foraza insaciable, levando a cabo as políticas antisociais máis agresivas contra o conxunto dos traballadores. Así o fixo coa última reforma laboral, que está provocando despedimentos de precedentes de centos de milleiros de persoas, milleiros de excedentes de regulación de emprego que retrocesan nos salarios e nas jornadas de traballo, dos poucos que manteñen o posto de traballo. As consecuencias sociais son desastrosas. Millóns de traballadores no paro, moitos deles con subsidios mínimos ou sin ningún subsidio, familias enteiras sen ingresos, milleiros de desahucios, de perdas de vivenda, de penalización alarmante dos comedores de calidade. Segundo, vence Gavilaristo anunciada a reforma das pensións, que agravará tanto os requisitos para ter dereito a unha pensión como o sistema do cálculo dos seus importes, nun país no que a pensión media é de 728 euros mensuais. A proposta é unha austeridade que non podemos aturar. Dicir que non chegan os cartos cando a reforma laboral aprobou subvencionar os despidos con cartos de todos é unha mentira noxenta. Ante esta situación, os traballadores non podemos estar quietos e calados. Non podemos aceptar que se nos vayan recortando dereitos impunemente. A CGT e a CUT están participando nesta folga xeral na medida das súas forzas e seguirán mobilizando os traballadores para conseguir o seguinte: derogar a última reforma laboral, deter a anunciada reforma das pensións, conseguir traballo estable e digno para todos e todas. Denunciamos a actitude pactista de comisións obreiras e UGT que, en lugar de defender na rúa os dereitos dos traballadores, están negociando a reforma das pensións co goberno. Reclamamos destas organizacións que abandonen inmediatamente esa negociación, na que só se poden chegar a acordos con novas perdas para a clase obreira, que se sumen as imprescindibles movilizacións que se avecinan. Só desde a traizón se poderá entender que non o fagan xa. Compañeiros e compañeiras, neste día de loita, viva a loita dos